queremos poñer de manifesto tres cousas. A primeira, que pese ao que o Goberno aprobou unha lei para que non se poda vender por debaixo de costes de produción, hoxe nesta cadena de supermercados vemos como hai polos a 1,99, un 30% por debaixo do que costa producir. Por lo tanto, o primeiro que lle exiximos ao Goberno e á Xunta que fagan cumplir a lei non só a parte débil da cadena, senón tamén as grandes distribuidoras. Dúas, que durante todo o proceso do COVID os agricultores, os viticultores, os produtores de polos sufrimos, estuvemos ao frente do cañón, o soupo agradecer á sociedade porque se lle facilitaron alimentos de calidad aos mesmos precios e, sin embargo, vemos como 9 meses despois cada produtor de polos vai a cobrar 5.000 euros menos porque vai a ter máis de 3 meses as granxas vacías por falta de demanda. A caída do turismo leva a que haxa unha caída da produción e ainda por encima vemos como podemos sufrir unha caída no precio que nos pagan polo polo de apenas 25 céntimos por kilo de polo, cando os nosos costes se viron incrementados nas últimas semanas máis dun 30% como consecuencia do incremento do precio dos cereales. E o terceiro dos elementos é que o que queremos decir é que hoxe en concreto esta cadena de distribución, pero poden ser outras mañá, vamos a estar moi vigilantes para que calquer actuación que haxa das grandes distribuidoras de vender por debaixo de coste, actuaremos non só ca denuncia na AICA para que se sancionen estas prácticas, senón pedíndolle ao consumidor que esa complicidade que ten cos produtores, cos agricultores e cos gandeiros a reflexe non comprando esos produtos reclamo que pretenden crear a sensación de que aforran os céntimos para ganar no resto da cesta da compra. Supón levamos 2 crianzas menos, pode andar nos 5.000 euros de pérdidas este ano, porque claro, métenche menos cantidad e máis para o sanitario, non se respeta nada. Entón, claro que non se está respetando, estáse vendendo por debaixo do coste de produción e ao final sempre pagamos os últimos, que somos os granxeiros en este caso. Entón xa estamos moi cansos de que aquí neste país nadie faga nada. Cada un vende como lle dá a gana e repercutimos no debaixo de todo e xa está. Mira que fácil. Grave, porque estamos producindo 2 camadas menos de polos ao ano, aproximadamente, polo incremento de días de vacío, ou haber unha reducción na demanda, aproximadamente en costes económicos, pois ven sendo sobre uns 5.000 euros ao ano, ou así, sin necesidade de reventar un sector produtor. Cando se están facendo ganes uns anuncios espectaculares na televisión, valorizando o campo galego e a forma de vivir con galegos e logo está aplicando unha política totalmente contraria que é reventar o sector productor facendo este tipo de ofertas.